Que Deus reparta sorte nesta noite abençoada e vos bañedes en champaña nunha xira por Bretaña. Si non, pois reclamade aos que patrocinan esto. Martín Codas, non me fodas, merecíamolo nos. Dora, por favor, que lle ten que dicir aquí aos premiados e premiadas? A ver, que non temos toda a noite, Ide apurando que son moitos premios, Estou aquí esperando que empece Fariña. A todo isto, se vos dan o premio, as nais todas quedan saudadas xa, Ese son de 5 no grupo que vale un, Se non os 5 non acabamos máis. Unha honra, como me recibides guai en Galicia, vou quedar vivirme aquí. Está ben. Ningún dos dous somos Iago Vázquez. Entón aquí o seu representante vai dicir unhas palabras. É unha honra para el este premio, o recoñecemento na súa terra, o seu traballo e a súa música. Bueno, estamos moi contentos, así, bueno, felicitar aos tamén, tamén chegando a este punto. Sempre quedamos de segundos, non? Entón chegamos a este, somos de primeiros, tampouco hai problema. Pero bueno, moi contentos, eso, felicitar a todos os demais de tal. Porque tamén despois, pase o que pase, pues bueno, seguimos aí, vamos a dar e a ver que pasa. Supoñemos que se recibimos este premio que estamos nunha boa liña de curro, de traballo. Bueno, vamos a seguir facendo o que facemos sempre, que quedar os domingos por este orden. Comer churrasco e despois ensayar, e pasalo ben. Creo que nos toca. O señor Dávila, como ben sabedes, leva moitos anos facendo viñetas maravillosas. Eu fixei unha pequena escolma, algunhas das moitísimas que ten sobre música, e mentres tanto el vai preparar unha performance do país para que vexades como funcionamos tamén coa música. Dani, por favor, fixarvos viñetas de Luis sobre a música, Abbey Road do país. Esas 4 mulleres cruzando, non? Ou esta outra, Dani, por favor. E conseguirte las estrellas e la luna. A mí non me metas máis merda na casa, Avisado quedas. Ou esta que... Boa noite, somos Dora, Gloria e Anunciación e temos un grupo de Sacho Reggaetón. E outro de WhatsApp. A la veña, dalle o play. Queremos dedicar este premio a xente que no Estado español está sendo condeada por facer cancións. Especialmente o colectivo galego de rap La Insurgencia. Facer cancións non é un delito, a censura sí debería ser un delito. Ai, que estou morrendo por ti, que estou morrendo de mentira, pero que te quero, sí. Dedicar, pois, como non, pois, este disco que está basado todo no empoderamento da muller e dedicarlo a todas as mulleres que están aquí. A todas vos. E bueno, a dedicarlo a toda esa xente, a todos os músicos que fan música en directo. Eso é o principal. Moitas grazas a todos. Non nos queremos esquecer de toda a xente que forma o mundo da verbena, que se esquece ás veces de que en Galiza tamén contamos, de que a música de galega, a música de verbena é moi importante tamén para a nosa tradición. Nos, dende o Grupo Limón, dende a humildade, sempre loitando contra a corrente, intentamos facer verbena en galego con dignidade. Seguimos na música e ninguén di que sexa fácil. Seguimos creando música. É unha cousa de día a día. Eu, como sempre, e sempre quero facer e quero dicir, nomeo a Fran Pérez Narf. Fran Pérez Narf educou a música, educounos a todos e, por suposto, neste mato do desespero está el tamén. Eu adoro as corais, desde moito tempo teño as en repertorio, as corais manteñen vivas esas cantijas maravillosas, insondables, un monólogo que non podo facer fora de Galicia. Como lles explico, no? que nós temos unha canción que di, Sin medo comigo, que di teño un amor en Rianxo, que pois cala a boca. Se tes un amor en Rianxo e outro en Vila García, non o vayas pregonando por aí, mona. Que iso é bijamia, entendes? Como mínimo é unha putada, non? Cantámolo tan panchas, Non, ainda seguimos. Para ver os meus amores. E onde vas ir? A Mondoñedo, entendes? Moi orgullosas de
de conseguir todo o que conseguimos neste mundo, neste país, no que a cultura non se toma como unha prioridade, senón que todo o contrario, se pisa, se adormecen as mentes a través de outro tipo de proxectos. E moitísimas gracias e a noraboa a Músicos ao Vivo por un ano máis estar aquí organizando a nosa festa, a festa da música galega. Entón, é de verdade moi importante para nós. Inauguramos unha etapa co anterior disco que era Cantares, que historias de caza, no que levamos todo nós, eles son os managers, eles son os que levan todos, seres queridos son algo máis que unha banda. Explícalles, Carlos, o que é fundamental para min, di Uxía, reinventarme, seguir en activo e con máis ilusión que nunca no oficio máis fermoso do mundo. E cantar, xa que si meu corazón. Facer cancións, cantalas con compañeiras e compañeiros de viaxe que sempre me arroupan e me alentan. A min hai unha figura que me gusta especialmente. Dádeme unha música suaviña, por favor, se sodes tan amables, que é o performer do país. Supoño que o coñecedes. Eu vivino o verán pasado no Grove nun concerto ali, maravilloso, dulcísimo. A cousa iba así, máis ou menos super bonita, e cando a canción estaba no mellor, xúrovolo, o tipo dixo: "A cona, Josito!" Eu descoñezo a razón que lle levou a ese impulso. Dicía Menard, un día estaba actuando en Boiro e despois da primeira canción un díxolle: "No queremos pensar!" Nada, moitas gracias. Gracias tamén porque todos eses grupos que cantan ou fan proxectos para a Cativada con esta fermosa vehículo da linguaxe que é a música, fan matria pouquiño a pouco e iso é importante, non? Así que un aplauso en xeral para todos os que fan música infantil. Somos todos unha grandísima familia e eu hoxe aquí realmente quero sentirme aquí como representante desa increíble familia que é a da música tradicional, a música folk, que somos miles e miles de personas que tocan, bailan de todas as idades, que tocan conxuntamente e que manteñen viva unha música que naceu aquí neste cachiño de planeta, que non naceu en ningún outro lado e que ao paso dos séculos e despois de tantas cousas se sigue tocando, se sigue bailando e nos sigue transmitindo esa alegría sin igual. Se un fun capaz, eso, de ser castelán falante, educarme en galego, aprender a amar a música que se fai aquí, todas as músicas, e seguir aquí e que vos pensades que abrirse as orellas é bon, pois é toda unha cuestión de vontade. Entón, se os medios públicos e os medios subvencionados non o fan é que non teñen vontade e non merecen o noso aprezo. E queremos agradecer e compartir coa xente que pelexa con nós, que son a xente de cultura, a Asociación Galega de Salas para Música ao Vivo, que levamos facendo unha laboura moi importante, estamos moi unidos e para nós sempre compartimos, cando lle toca a alguén de cultura é como que nos toca a todos. Bueno, muchas gracias a todos, gracias a la organización por este reconocimiento. Queremos trasladaros que bueno, este premio es gracias a muchísima gente que hace muchísimo trabajo, un trabajo duro durante los 365 días del año, que se plasma en 3 días solo, hay mucha tensión esos días, pero que sin ello no se podría realizar. Señoras e señores, reciban cun forte aplauso a Xunta Directiva da Asociación de Músicos ao Vivo. Este é un ano de cambios. Hoxe a directiva que estivo ao cargo de Músicos ao Vivo durante estes últimos 4 anos despídese e dá paso a unha nova xunta directiva que chega con novos folgos, moitísima ilusión e moitas ideas para mellorar o colectivo e facer máis grande esta asociación. O obxectivo ven sendo o mesmo que levamos perseguindo dende o nacemento da asociación: a dignificación da profesión, a posta en valor do traballo das persoas dedicadas ao sector musical, promover a profesionalización da nosa actividade e a difusión da cultura musical de Galicia. Somos unha comunidade plural. Hai un fío conductor que nos une a todas as persoas que formamos parte deste colectivo e non é outro que as nosas músicas. Por esta razón, e de maneira unánime, quixemos mudar e referirnos de agora en diante a nosa asociación como Músicas ao Vivo. Da Xunta Directiva
as socias e socios de Músicos ao Vivo reunidos en Asamblea Xeral Extraordinaria, acordamos conceder o Premio Honorífico Martín Codas da Música 2018 exequo a Pepe Bordallo e Quique Alvarado. Quiero compartir este premio con todos vosotros, que sois el futuro y el presente de la música. Muchas gracias y muchos besos y cuidados. Me divierte muchísimo tocar, me divierte muchísimo explicar cosas. Repito, estoy emocionado y agradecido a todos vosotros. Muchísimas gracias. Morreu tranquilo, já pagara tudo aquilo, deixo todo resolvido, morreu ao fim feliz, ao fim feliz, ao fim feliz, ao fim feliz, ao fim feliz. Gracias por a vossa atenção.